é a frauta travesseira. A diferencia do oboe, a frauta ten pisel, e os materiais que se utilizan para a súa construcción son a madeira e o metal. Por certo, cá, ti sabes cal é o flautista máis famoso do mundo? Ai, sei, sei, é o de Hamelín, é que non sabes por qué. Hamelín, serás inculta, miña filla, será Hamelín, coache. Pois é moi fácil. Hamelín conseguiu que todos os ratos e nenos e nenas do seu povo o seguiran coa música da súa flauta. Por certo, cá, ti non me dixeras tías un colega de András que tocaba o clarinete na banda? Ai, teño, teño, chamase Isma, e estudia clarinete, sei que en Vigo. Bueno, os desta banda non se estudiarán moito. Pois debedes saber que o clarinete é un instrumento de lingüeta simple, a diferencia do oboe, que recordades que era de dobre. Ben, o clarinete, a diferencia dos outros instrumentos de vento madeira, ten cinco partes. Cara, ti sabes cal é son? Sí, primeiro está a boquilla, o barrilete, o corpo superior, o corpo inferior, a campá, todo, todo. Esa campá da iglesia, muller. Campana é a parte inferior do clarinete, e fai que teña máis resonancia. O nome do clarinete, por si non o sabedes, provén do término clarín, é que se usaba antigamente, disque, para referirse á trompeta natural empleada no seu rexistro máis agudo. Agora ven o máis grande da familia do vento madeira, o fagot, que o carga Sara. O fagot é un instrumento de tubo cónico e ao igual que o oboe é de doble lingüeta. Sabías que o fagot ten unha longitude de 155 centímetros? Casi que a altura de Sara, non? Iso que ven sendo 1,5 metros, máis ou menos. Pois será. Será non, é. Ti sabías que a distancia do seu tubo interior é de 2,5 metros? Cá, creo que xa rematamos con esta familia. Pois non, e ti eres o de música clásica, vaya por Dios, quédanos o saxofón. Bueno, saxofón, de clásico ten pouco. Pero bueno, vouvos a contar algo deste peculiar instrumento. E debedes saber que o saxo é relativamente moderno, xa que foi inventado por Adolf Sax no ano 1840. Outro día, maiormente. Ui, pois sí, é verdade que é moderno. Ai, porque se asocia ca música popular, a música de Big Bang e a de jazz. Será de jazz, como que de jazz? Cada vez falas peor. Bueno, cá, eres máis lista do que pensaba. Pouco a pouco parece que vas aprendendo algo da miña superintelixencia musical. Pero, olvidaches decir os tipos de saxofón que hai, que son moi importantes, porque na banda non hai un só, hai varios tipos. En esta, temos un representante de cada un. Co saxofón alto, temos a nosa amiga Tamara. Co saxo tenor, que é un pouco máis grande, temos a Néstor. Co barítono, que é o máis grave da familia, temos a Vicente. É un dato que vos comento. Sabedes que o saxo barítono é o que toca Lisa, da serie Bob Simpson. O que? Ti moito sabrás desta cultura musical clásica, pero do que ven sendo a vida moderna estás un pouco... Dice os Simpsons.